100 historias máxicas pola Mariña Encantada é o suxestivo título deste libro de Antonio Reigosa, o que se lle engade o plus das fermosas ilustracións de Neira Broch. Ambos os dous asistiron á súa presentación no Museo Provincial, xunto ao editor Manuel López de Libros Lar e a vicepresidenta da Deputación, Tareixa Ferreiro. Patrocinada pola área de cultura, a publicación inclúe 100 relatos con grande variedade de protagonistas e localizacións, todos eles cargados de lendas. Atopamos demos, ánimas, serpes ou mouros e mouras, e lugares como fontes, covas e illas. Tampouco podían faltar os grandes personaxes vinculados á Mariña, desde Pardo de Cela ao Conde Santo, pasando por San Gonzalo, a Serea Maroxaina, o Rei Cintolo e ata o Gardarríos. A través das súas páxinas percorremos os grandes lugares máxicos da comarca. A Serra do Xistral, a Frouxeira, San Estevo do Ermo, a Illa Coelleira ou a Cova da Doncela, e outros que só existen na nosa fantasía como cidades mergulladas. O acto de presentación estivo aberto ao público, pero con aforo limitado, cumprindo cas restricións sanitarias.